Eu alquilei o piso, o noso veciño de enfrente, o fillo, con opción a compra. E como non o compraba, pois o que fixen foi comunicarlle que se rescindía o contrato e que tiña que sair. Il comunicoume que había outra persona dentro. Supostamente subarrendara de maneira irregular o teu domicilio. Efectivamente, tocamos o timbre, de feito, porque a chave non entraba, e o que nos encontramos foi unha parexa que dixo que estaban vivindo ali e que lle habían alquilado a casa. Eles comentaron que tiñan un documento. Nos comentámos que eso non era legal. De alguna maneira eles a ti dinche, eu non sabía nada, eu tamén fun enganado. Non se fan os sorprendidos para nada. Sabían o que había, de alguna maneira. Eu creo que sí. Esta é a túa casa. O primeiro, que sentes cada vez que ves aquí e a porta está pechada con alguén dentro? Pois non sei, moita frustración, moito dolor e moita indignación e rabia que intentas conter, pero a veces é un pouco... Non sei, non teño palabras, porque me vou emocionar e non quero. É moi triste, porque é o esforzo de moito traballo dos meus pais. Eso é o que máis me doe. Pois a miña nai ten un principio... Bueno, ten Alzheimer, o meu pai ten unha minusvalía. Entonces é como un compendio de situacións. Unha vivenda froito do esforzo de anos de teus pais para que ti dispuxeras de algo tamén. Bueno, froito do esforzo e da súa ilusión por darlle isto á súa filla. Buscamos en Idealista, pero eles non queren, porque comentan que se sinten estafados. Non, as estafadas son eu. Aí dentro, a parte do espazo, hai contido que forma parte da vosa vida tamén. Sí. Pois o primeiro dormitorio que me regalou a miña nai, que lle fixo moita ilusión comprarmo. E agora, sen velo, pero sabes que está aí. Non sei se estará, é que non sei como estará, o sea... Eu sei que cando abra a porta da miña casa xa non será a miña casa. Victoria, deume o teu número de teléfono. As persoas que están agora a vivir no piso de Ana din que están dispostos a abandonalas sempre que se lles ofreza de maneira directa unha alternativa. Se hai alternativa, abandonan a vivenda e Ana recuperaría, polo que les respecta, a súa propia casa. Ana, é que cando entramos estaba toldado e agora hai unha raiola. Ábrese unha opción? Si, ábrese unha opción, isto é maravilloso. Bueno, meu pai vai ser o home máis feliz do mundo mundial. Ya, a miña nai, bueno, a ver si se dá conta.